Arrincan as rebaixas. É o momento do repunte comercial, o comezo dunha nova campaña con etiquetas vermellas e cartaces que prometen aforro e oportunidade. É cando o inverno comeza a ceder, cando o estoque antigo fai sitio ás novas coleccións. Isto, un jersey e un abrigo. Aforrei, sí. Que necesito. E isto eu necesitaba. Entonces eu comprar por comprar, no. Comprar por comprar, no. Ora quería unha cousa para o meu marido, non hai, teño que ir a outro sitio. Roupa, calzado, algunha cousa para a casa, a veces, depende. Tiña que coller as cousas e se coincide que hai rebaixas, pois mira, estupendo. Nesta etapa de rebaixas, 8 de cada 10 persoas andarán á procura dunha ganga. O sector téxtil prevé que as vendas aumenten entre un 4 e un 5%. E o aforro será escalonado, aumentando a medida que se achega o fin do período e podendo chegar ata un 70%. De rebaixas veñen un pouco coa inercia do consumo do Nadal e da época de Reyes, entonces digamos que vimos desa espiral consumista e son as rebaixas por excelencia do ano. As rebaixas teñen unha función esencial, manter vivas as pequenas tendas nun mercado onde os grandes descontos nunca descansan. Xa as tendas do textil xa teñen os almacéns cheos de roupa de primavera e verán e hai que facer sitio e hai que desfacerse dos stocks que quedan, que é o verdadeiro sentido das rebaixas. Todas esas promocións que fan grandes cadenas comerciales fora do período de rebaixas, eso non son rebaixas, eso pues son unha especie, bueno, un sálvese quen pueda, pues porque teñen capacidade para facelo e o pequeno non. Os comerciantes poñen en valor a proximidade e o trato persoal fronte ás grandes superficies. Nos estamos especializados, damos unha atención, procuramos que o cliente non se sinta enganado, os precios non se tocan, é dicir, os precios, nos sabemos, o cliente queixase de que ve os precios subidos antes das rebaixas en algúns comercios, nos estamos contrariados contra todo eso. Se unha prenda vale 100 euros, descóntase con un 20, un 25, un 30%, pois vale 70, xa está, é a nosa distinción. Nas rebaixas, os expertos coinciden en que a clave está en gastar con cabeza. Non se trata de mercar máis, senón mercar mellor. O que buscan é unha prenda duradeira, acorde ao precio que paga. Non é o mesmo unha prenda de 15 euros que unha prenda de 150, pero dentro dese baremo o cliente é exixente e quere, por eso ven aquí, por eso confía no noso criterio, en buscar prendas de calidade. E se pode aforrarse respecto de outras épocas do ano, pois un pouquiño, pois ao mellor merca un pouquiño máis, enche un pouquiño máis a bolsa, nese ticket medio, ou ben, pois decide mercar o que necesita e aforrar algo, nada máis. Hai quen entra cunha lista clara e só leva o que precisa. Outros deixan que o prezo marque a decisión e pican porque está barato. Entre a prudencia e o impulso, cada cesta conta unha historia distinta. Teño cousas miradas, aunque a maioría non están rebaixadas. Eu creo que xa, teñen rebaixas de antes, agora xa é un pouco como que vas ver, pero eu creo que non va a haber nada. La verdad que los precios está bien, no están caros, ya rebajaron un poco. Pero bien, aprovechamos las rebajas. Porque a excusa de devolver algo, xa aproveitas e levas algo máis, entonces sí, desde logo que sí. Y hay rebajas y cosas que nos gustan y ya. Sempre compensan, a non ser que queiras algo determinado e esteas pendente dunha talla que se pode acabar. Eu, como son de bodente, como dixo outro, pois sempre, algo sempre cae. Viñemos a outra cousa e bueno, picamos. O que hai. Nas rebaixas, os dereitos do consumidor non cambian. Prezos claros, produtos en bo estado e a mesma garantía. As tendas deben manter as devolucións habituais, pegar ticket e aceptar reclamacións.